O parruliño feo. Había unha vez unha mamá parrula que coidaba con moito agarimo os seus ovos. Un a un foron rompendo e saíron uns fermosos parruliños. Todos menos un, que se resistía. Por fin tamén rompeu e del saíu un parruliño moi grande e diferente aos demais. Ata a súa nai quedou abraiada ao velo tan grande e estraño. Cando os seus irmáns o viron, dixeron: Mira que feo é! Non pode ser o noso irmán. É horríbel. O parruliño preguntábase: Por que se rin de min? Dende o día do seu nacemento, todos lle puxeron un alcume: o parruliño feo. Os seus irmáns quitábanlle as súas cousas e a comida, e todo porque era diferente. Ao chegar o outono, a súa nai alimentábaos e animábaos a xogar xunto á auga. Tedes que darvos présa en facervos fortes, dicía. Este outono traeranos ventos, choivas e días fríos. Moito coidado na auga. Pero o parruliño feo, a súa nai simplemente ignorábao. Así pasaron moitas semanas, e cada día que chegaba o inverno tamén traía máis frío, máis fame e máis tristura para el. Ademais, o resto dos animais tamén se burlaban do parruliño feo. Vaite de aquí, parruliño raro! Díxolle a galiña con voz mandona. Non quero facerlle mal a ninguén. Só quero estar tranquilo. Respondeu o parruliño canso e anoxado. O pobre sentíase tan infeliz que ao final marchou daquel lugar. Quizais, nalgures, atope amigos que me queiran tal e como son. Díxose. Camiñou e camiñou, co corazón roto, ata que chegou a un bosque. Alí atopou un gran lago. Achegouse sedento e cando o parruliño mirou o seu reflexo na auga, quedou abraiado. Eu non podo crelo. Son un cisne. Que maravilla! Mentres se miraba, un grupo de fermosos cisnes achegouse nadando. Ao velo detivéronse, mirárono con simpatía e fixéronlle un sinal para que se unise a eles. Ven connosco, es un dos nosos, dixéronlle. Entón, o antigo parruliño feo, agora convertido nun cisne espléndido, estendeu as súas ás, voou xunto aos seus novos amigos e sentiuse feliz por primeira vez. E así aprendemos que, aínda que ás veces nos sintamos diferentes ou tristes, podemos atopar un lugar onde ser aceptados e queridos. Pero o máis importante é aprender a querernos e aceptarnos tal e como somos, porque a nosa beleza e o noso valor comezan desde dentro. Nunca esquezas que ser diferente non só é especial, senón que quererte a ti mesmo fai que sexas verdadeiramente feliz.